parasitismo. Os seres vivos relaciónanse entre sí, pero ás veces esta relación resulta perxudicial para un deles e beneficiosa para outro. Isto é o que se chama parasitismo. Parasitismo! Relacións entre dúas especies que unha sae perxudicada e outra sae beneficiada. Que rico o sangue deste can! Os parásitos poden vivir Sobre os seres vivos como as pulgas. dentro dos seres vivos como as lombrigas. O parásito é o ser vivo que resulta beneficiado. Neste caso serían os tabáns, que chupan o sangue da vaca. A pobre vaquiña sería hóspede do que se aproveitan os tabáns. As pulgas son o parásito e o can é o hóspede. A carracha é o parásito deste gato. Chup, chup, chup. Ao gato a quen lle chupan o sangue é o hóspede. Nós tamén podemos ter parásitos. O parásito é piollo e nós o hóspede. No noso intestino poden vivir parásitos. Necesitamos un xarope para acabar con eles. E as plantas tamén poderán ter parásitos. Este pulgón está parasitando na planta. A pulga é o parásito. E o can é o hóspede. Pata de ratón.